un pouco o proxecto no que estamos agora metidos, xa que queremos sacar o noso primeiro disco. Para ello, en vez de invertir nos os cartos, o que quixemos foi intentar que o público colaborase con nós. É dicir, se entrades na página web que tedes aí no papel, teredes un montón de recompensas que recibiredes se axudades con nós. Podedes obter desde un disco en digital ata un concerto privado onde vos elixades. De momento quedan 21 días, temos hasta o día 1 de agosto para conseguir esto. Así que espero que vos guste o de hoxe para que así nos axudedes a sacar o noso primeiro disco.